Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Oitavo ano consecutivo sen que os presupostos xerais do Estado cheguen en tempo e forma ao Parlamento. Profesor Bastos. Home, será moita pena se sabes que non me dá. Non, por eso che pregunto. No, repito, porque é un orzamento que saída daqui tendría que contentar por un lado os cataláns, tendría que contentar por outro lado a Podemos, tendría que controlar, o sea, se non lle dá suma, non sei que cousas podría salir de aí, o sea, xa prefiro non pensalo. Prefiro non pensalo. Nese aspecto estou satisfeito. Ahora, non creo que... Cuidado, España medra, España medra que ainda subiron a estimación precisamente porque non fai, non porque fai, e non é a primeira vez que pasa. Só temos comentado aquí moitas veces tamén. Xa pasou en Bélxica cando estuveron sin goberno ano e pico, e pasou cando Rajoy estuvo tamén unha temporada sin gobernar, porque non se fan leis, non están todo o día estorbando. Simplemente deixas funcionar a economía e máis ou menos o país vai funcionando. Dito eso, non creo que saquen tampouco. Porque Junts non pode aprobar un orzamento así. Podemos xa se puso en posturas de máximos, xa se puso que rompemos todos con Israel ou control de precios por aluguer, non sei que cosas puso que son inviables, e Junts tampouco se pode dar un apoio así, a cambio de que. Entón, neste aspecto, seguiremos un aniño máis así. Aquí a pregunta sempre é sobre o custo de oportunidade, é dicir, se as cousas están como están, non, sen haber unha planificación, porque está claro que non hai, sen haber unha estrategia, non, de investimentos e demais, porque está claro que non hai, sen haber unha estrategia clara de impostos, fiscalidade, etcétera, porque está claro que non hai, sen haber un reparto de financiamento para as comunidades autónomas pois xusto e equitativo, que está claro tamén que non hai, por poñer algún exemplo de cousas que non hai, como poderían ir as cousas se efectivamente todo isto fósemos quen de ter-o arranxado. A ver, a diferencia de ti, eu creo que funciona ben precisamente porque non hai os seus plans. Porque non hai estrategia. No, perdoa, a diferencia de mí non que eu penso mesmo que a ti, digo que a pregunta é que precisamente funcionan ben porque non hai plan e estrategia, porque se o plan e estrategia é malo ainda é peor que non telos. E moi probablemente os plans e estrategias que tuveran serían peores. Ahora, o orzamento final, que estudiamos estas cosas, eu estudiei estas cosas tamén no seu momento. Ao final, que remedio. No, ao final na carreira e despois na tese, así, entonces digo, ao final todos os que estudian isto saben que ao final non está ali, pero despois ao final no día a día cambian unhas partidas para outras, e quitan cartos de aquí e métenos alá, hai unha emerxencia, quitas a uns e das a outros, etc. O Estado sigue recaudando. E recauda polo que se ve máis que nunca na historia. Simplemente o gastan de outra forma. Non? Pois van para as partidas asinadas, despois moven e quitan, porque eso xa non está a luz pública, porque a xente pensa, non, o orzamento como que é sagrado, ali o que está ali posto non se pode tocar, non, están tocando todos os días dun lado para outro, e se fan falta duns, piden un crédito, piden unha transferencia, fanse créditos así ficticios como que fai o goberno o sistema de a seguridade social, que fai como un crédito para pagar as pensións, e despois queda allí cuns pagarés para ver se lle devolve, o sea, son ficcións así xuridigas, pero repito, o Estado sigue cobrando máis que nunca na historia de España. A recaudación fiscal do ano pasado creo que foi a superior de todos os tempos. Non creo que hubiera nunca nada así. É como gasta, pues gasta daqui, gasta de lá, o que gasta sin plan. A mellor precisamente por eso gasta incluso un pouco mellor. Hai países nos que cando non hai uns orzamentos actualizados ou non hai acordo para aprobar uns orzamentos, bueno, hai países nos que se vai a elección e hai países nos que pecha directamente a administración e determinadas agencias da administración. Caso de Estados Unidos. Tómano máis a serio, pero xa levan 15 desde o ano 81, o sea que non é unha cousa nova, es que precisamente se non hai orzamento non hai nada, entón se usa como medida de... A ver, os orzamentos ali teñen unhas maiorías reforzadas para ser aprobado, entón moitas veces úsase como medida de negociación incluso coa oposición. Trump quere acabar co Obamacare, quere acabar coas reformas de Obama, entonces o líder demócrata, moi presionado por Ocasio-Cortez e outros, presionou e vetou. Trump dixo, bueno, vetamos, bien que se feche. Cuidado que non fecha todo, tampouco pensemos que fecha todo. Fechan algunhas cousas, a agricultura, o comercio, os parques naturais, que non estuve buscando da EPA, non o topei se a EPA fechaba, non a Agencia de Protección Ambiental, pero non o topei, pero eles fechan estas cousas, non? Pero esta vez é distinto, hai moi ben fechadas, depois non abren. Porque antes se usaba decir, bueno, isto non pode estar sin eso, cando estaba Bush ou cando tal, non podemos estar sin estas cousas, etc. Entonces sempre chegaba a un acordo, pero esta vez dixo, no, esta vez a medida de presión, ahora a presión voltase contra os demócratas, porque dicendo, no, mira que igual non abren.
que o que tiña previsto len máis de recortar, igual non vou recortar desta vez. Antes fechaban os fins de semana para que non se notara moito, non todos, pero moitos funcionarios non cobran, entonces pasa unha serie de disfuncións de molestias porque normalmente duran 3, 4, 5 días. Pero esta vez está distinto porque a presión está se volvendo contra outros. Pero unha cosa que non fecha, Facenda non fecha, O IRI non deixa de recaudar por moito que este fechada a administración.